O vindeiro luns, día 9, con carácter indefinido, nunha primeira instancia de forma parcial, con paros de 2 horas diarias, os traballadores de Consignaciones Barbanza, unha das principais empresas dedicadas á estiba e desestiva que operan nos portos de Ribeira e da Pobra, irán á folga. As principais reivindicacións xorden da falta de acordo para a regulación legal das relacións laborais, que si están reguladas mediante convenio colectivo nas outras dúas empresas que operan nestes dous peiraos. A Asamblea maioritariamente de traballadores decideu tomar a iniciativa da convocatoria de folga, unha folga parcial que comezará o luns entre as 11 e a 1 da tarde para coller eses dous turnos e, en principio, nós daqui, por parte da CIGA, facemos tamén, lóxicamente, un chamamento á patronal para que sentarse e intentar desbloquear esta situación e chegar a un acordo. Nós vamos poñer toda a carne no asador para poder facelo, pero a convocatoria de folga vaise inicialmente manter. As melloras nas condicións laborais e, sobre todo, salariais, de organización de traballo e en materia de prevención de riscos laborais son o eixo do convenio colectivo que se reivindica pola parte social. Nós queremos establecer, na proposta do convenio colectivo, queremos establecer un réxime de xornada de tal xeito de que, por orde de chamamento, de tal xeito que ao final do ano todos os traballadores traballen máis ou menos o mesmo número de xornadas, que non haxa discriminacións, melloras tamén na incapacidade temporal, tal como recolle o convenio de referencia marco, que é o convenio provincial, e en materia salarial, cando menos a recuperar parte do que se perdeu e actualizar os salarios en función tamén da realidade da empresa. A folga afectará indirectamente a empresas transportistas e industria conserveira, posto que se verá comprometido a suministración regular de túnidos a granel. E afectará tamén ás empresas consignatarias de buques e navieiras nos traballos que realizan nestes dous portos.